Bo día a todas e a todos. Neste vídeo imos tratar a prevención das enfermidades transmisibles. Os contidos que se van traballar serán, primeiramente, o fundamento da prevención da transmisión de enfermidades infectocontaxiosas, as precaucións de tipo estándar ou xeral, as precaucións de tipo específico, que inclúen as diferentes técnicas de illamento, e, por último, un tipo especial de illamento que sería o illamento domiciliario. A prevención da transmisión de enfermidades transmisibles baséase na rotura das fases da cadea epidemiolóxica. A cadea epidemiolóxica son todas aquelas fases que se teñen que dar, todos aqueles elos que se van ir dando sucesivamente para que unha enfermidade pase dunha persoa afectada ou dunha fonte de infección a un hóspede susceptible, e a prevención da transmisión baséase na rotura de alo menos un destes elos. Deste xeito, podemos clasificar as diferentes medidas preventivas segundo o nivel da cadea epidemiolóxica no que vai a actuar. Neste cadro podemos ver as principais fases da cadea epidemiolóxica, os tres principais elos, que son a fonte de infección, o mecanismo de transmisión e o hóspede susceptible, e algunhas das medidas preventivas que se ubican nese nivel. Por exemplo, na fonte de infección atopamos algunhas medidas como pode ser o diagnóstico e tratamento precoz do usuario infeccioso, a desparasitación, a desinfección do ambiente, e algunhas medidas como o illamento e vixianza e cuarentena do usuario infeccioso. Dentro dos mecanismos de transmisión podemos mencionar algunhas medidas como, por exemplo, a desinfección, a desinsectación, a desratización ou medidas de saneamento, como, por exemplo, a depuración do ambiente, o saneamento das augas ou control hixiénico dos alimentos. No elo do hóspede susceptible, compre mencionar algunhas medidas como poden ser a inmunización e a vacinación ou a quimioprofilaxis. Dentro das precaucións estándar, temos que comezar definindo a que nos referimos. As precaucións de tipo xeral ou estándar son aquelas medidas dirixidas a protexer os usuarios, familiares e traballadores das infeccións que se poderán contraer durante a realización das actividades e procedimentos de asistencia e de coidado. Estas medidas son de aplicación universal. Teñen que aplicarse en todos e cada un dos usuarios que se van a tratar, independentemente do seu cadro clínico ou do seu estado, ou de que teñan ou non diagnosticada algunha enfermidade infecciosa. A primeira destas medidas estándar ou precaucións estándar, e que ao mesmo tempo é a máis importante, a máis relevante, é o lavado de mans. As mans son o principal vehículo de transmisión de infeccións. Deste xeito, o lavado de mans é a medida máis sinxela, económica e eficaz para evitar a transmisión de enfermidades infectocontaxiosas dunha persoa a outra. Dentro destas medidas de lavado de mans, hai que considerar tamén aspectos como manter as uñas curtas e limpas. Hai que ter en conta que a zona das uñas na man é a rexión na que se acumula a inmensa maioría de carga microbiolóxica que temos nas mans. Cubrir cortes e feridas con apósitos impermeables tamén é fundamental para evitar a transmisión de enfermidades. E, por último, retirar dispositivos como anéis, pulseiras ou xoias que poden ser un reservorio de suciedade e de contaminación. Podemos diferenciar varios tipos de lavado de mans. O primeiro e máis habitual sería o lavado hixiénico con xabón neutro e auga. É un lavado habitual que se realiza enxabonando as mans de forma exhaustiva, parándose tempo suficiente en todas as caras, en todos os recovecos, na zona das uñas, na zona interdigital, na zona do pulso, pulgar, etc. E despois, con auga, facer por arrastre unha limpeza das mans que diminúe significativamente a carga microbiolóxica. A segunda técnica da que imos falar é o lavado hixiénico con solución hidroalcohólica ou solución alcohólica. Neste caso non se emprega auga e xabón, sino que se emprega un produto específico que normalmente é unha mistura de alcohol e auga. Ese produto que vai facer é
hixienizar toda esa zona tamén con certo poder desinfectante deste produto nos vai permitir eliminar tamén esa carga microbiolóxica das mans. Hai que ter en conta que este tipo de lavado con solución hidroalcohólica só se pode aplicar naqueles casos nos que as mans non teñen suciedade visible. A técnica para aplicar a solución hidroalcohólica é similar á que se aplicaría no caso dun lavado con auga e xabón. Os dous tipos que quedan de lavado de mans serían o lavado antiséptico e o lavado quirúrxico ou cirúrxico, son os que se empregan habitualmente nun contorno sanitario, por exemplo nun hospital, e no primeiro caso o lavado antiséptico realízase de forma moi similar ao lavado hixiénico con xabón normal, pero neste caso emprégase un xabón especial de tipo antiséptico. Normalmente está constituído por unha solución de povidona iodada, que sería a betadine, ou de digluconato de clorhexidina, que sería a cristalmina. A técnica, do mesmo xeito, é moi similar á que se realizaba co lavado con xabón normal. Este tipo de lavado antiséptico realízase antes de efectuar algún tipo de técnica aséptica, como pode ser, por exemplo, a colocación dunha sonda vesical a un paciente. O lavado de mans de tipo cirúrxico emprégase antes de traballar nun quirófano realizando algún tipo de intervención cirúrxica e realízase tamén con xabón antiséptico, ben de povidona iodada de gluconato de clorhexidina, como acontecía no lavado que denominamos antiséptico, pero tamén se empregan cepillos de tipo estéril e panos estériles para facer o secado. Este tipo de lavado, como digo, é un lavado moitísimo máis exhaustivo que non abarca só as mans, sino que abarca tamén a zona do antebrazo ata os cóbados e realizase durante bastante máis tempo. Especificamente párase moito tempo na zona das uñas. Hai que definir cando se realiza o lavado de mans. Dentro da rutina de traballo dun profesional sanitario ou sociosanitario podemos definir varios puntos nos que é esencial realizar o lavado de mans e están aquí referenciados a continuación. Por exemplo, antes e despois de colocar os guantes, antes de colocar a bata e despois de retirala, antes e despois de tomar alimentos, antes e despois de ir ao baño, despois de entrar en contacto con excretas ou secrecións, entre a atención dun usuario e outro, cando comeza e remata a xornada de traballo, ou ben sempre que as mans estean visiblemente sucias. Nesta diapositiva podemos ver un pequeno esquema por pasos de como se van realizando as diferentes fases dun lavado de mans convencional con auga e xabón e vemos que incide en todas as caras da man, por exemplo, nas palmas, no dorso, fai un traballo de fricción interdigital para traballar ben e limpar ben as zonas entre os dedos, fai un lavado específico do dedo pulgar de ambas mans e tamén realiza un lavado da zona das uñas para deixar as uñas tamén o máis limpas posibles. Ao finalizar, despois de secar as mans, especificamente con papel para podelo desbotar posteriormente, realízase o peche da billa de auga co propio pano para non volver a contaminar as mans despois de tocar ese pomo. Este tipo de lavado ten que realizarse friccionando en total ao rematar entre 1 e 2 minutos. Nesta diapositiva, por a contra, temos tamén unha técnica de lavado, pero neste caso sería con xel hidroalcohólico. Realizaríamos unha aplicación de xel hidroalcohólico nas mans e efectuaríamos unha fricción con unha técnica moi similar a que realizábamos anteriormente no lavado convencional con auga e xabón. Neste caso, o lavado non é tan prolongado, finalizaría no momento que o axente hidroalcohólico se secara, se evaporara. Hai que ter en conta, compre repetilo neste punto, que este tipo de lavado con xel hidroalcohólico só se pode efectuar cando as mans non teñen suciedade visible. Dentro das aplicacións estándar tamén temos que considerar os métodos barreira, os coñecidos como EPIs ou equipos de protección individual. O principal e quizá máis utilizado é os guantes ou as luvas. Hai varios tipos de guantes que se empregan nun ambiente sanitario ou sociosanitario e o principal quizá sexan os de tipo de exploración. Tamén se empregan os guantes de tipo estéril para realizar algún tipo de intervención aséptica.
Os materiais cos que se realizan, os que se fabrican este tipo de guantes son de tipo plástico, vinílico ou de nitrilo. Tamén se fabrican de látex, pero cada vez se utilizan menos porque é un material que produce irritacións cutáneas e incluso alerxias en moitas persoas. É moi importante ter en conta que os guantes teñen que cambiarse entre usuario e usuario, ou ben cando se pase dunha zona contaminada a outra máis limpa, e tamén cando se deterioren ou cando se considere preciso. Protexen do contacto con pel non intacta, con mucosas, con excretas e con secrecións. O uso de guantes non exime do lavado de mans, isto é moi importante. O lavado de mans ten que realizarse sempre previo e posterior á colocación dos guantes. Outro método de barreira fundamental é a utilización dunha máscara, sempre cando exista risco de transmisión por vía respiratoria e cando se poden producir salpicaduras ou formación de aerosois. Debe colocarse ben e correctamente axustada. A protección ocular tamén é importante, sempre que haxa risco de salpicaduras ou formación de aerosois. Outro método de barreira a utilizar son as batas. Non se empregan de xeito rutinario e normalmente son de tipo desbotable. Serven para evitar a contaminación da roupa ou cando se realizan manobras que impliquen un estrito contacto co usuario. Deben cubrir brazo e antebrazo, así como cubrir dende o pescozo até os xeonllos. Despois do seu uso, considéranse como contaminadas pola súa cara externa, así que hai que retirala con moito cuidado, tocando únicamente a súa parte interna. Nesta diapositiva podemos ver unha secuencia da orde de colocación dos equipos de protección individual, dos EPIs. É posible atopar protocolos ou ordes de colocación e retirada un pouco diferentes a este, en diferentes fontes ou en diferentes protocolos de posible institucións ou algunhas axencias de referencia que traballan nestes temas. En todo caso, a secuencia de colocación e retirada que se presenta nesta diapositiva é perfectamente aplicable a case todos os entornos de traballo e é normalmente compatible con outros sistemas de colocación e retirada. Aquí vemos que comeza con un lavado de mans, realízase a colocación dunhas calzas, seguidamente se realiza a colocación do gorro, logo a máscara e a protección ocular. Despois colócase a bata e por último finalízase colocando os guantes. Hai que ter en conta que a retirada efectúase de xeito inverso á orde de colocación. Tamén dentro das precaucións estándar está o manexo da roupa e lencería, que o máis importante é evitar a súa axitación, tanto cando se coloca como cando se retira. Deste xeito evitaremos a diseminación de axentes patóxenos e a contaminación. Non se debe depositar no chan a roupa sucia, senón que se debe meter directamente no carro unha bolsa de roupa sucia. A limpeza da habitación tamén é un parámetro moi importante, debe realizarse diariamente, incluindo chans e superficies de maneira exhaustiva e nunca debe desatenderse á ventilación, que tamén se debe realizar diariamente. A utilización do material cortante e punzante tamén é esencial. As medidas de manexo deste material son moi importantes polo grande risco de accidente que comporta. Este material debe ser desbotado inmediatamente despois do seu uso e para isto habrá que empregar un contedor especial habilitado. Un risco moi frecuente, un risco que acontece desafortunadamente con frecuencia, é que se deposita material cortante punzante utilizado en superficies para desbotalo posteriormente e un pode esquecerse de deixalo aí co grande risco que comporta de punción ou corte. A eliminación ou a xestión dos residuos tamén é importante. Hai que primeiramente distinguir de que tipo de residuo se trata, clasificalo como residuo procedente da actividade normal ou un residuo perigoso que debe ser separado, almacenado ou xestionado segundo a normativa vixente. Ben, unha vez vistas as precaucións de tipo xeral ou estándar, imos pasar coas precaucións de tipo específico. Son todas aquelas que se aplican sobre usuarios ou pacientes que están infectados por microorganismos ou nos que a infección se sospeita de forma clara.
Neste tipo de casos, neste tipo de pacientes, usuarios, existe un risco importante de transmisión a un hóspede susceptible. Este tipo de medidas son sempre complementarias ás medidas xerais ou estándar comentadas anteriormente. É dicir, o aplicar medidas de precaución específicas non significa que non se vayan a aplicar todas as medidas universais que se terán que aplicar en todos e cada un dos pacientes cos que se traballa. As principais medidas de prevención específicas son os illamentos. Baseanse na interrupción da cadea epidemiolóxica ou incidiren directamente sobre a fonte de infección. Nesta liña existen ou divídense os illamentos en tres tipos. Anos atrás había unha clasificación maior, existían máis tipos de illamento, pero nos últimos anos fíxose unha simplificación e téndese a aglutinar os diferentes tipos de illamento que existen en tres grandes grupos que pasarei a comentar a continuación. O primeiro illamento é o illamento aéreo. Serve para previr o contagio de enfermidades que se transmiten por vehículo aéreo. Isto é, aqueles axentes patóxenos que permanecen suspendidos no aire, ben sexa porque van suspendidos no pó que queda no aire ou a través de gotas Wells, que son gotas que son despedidas pola boca dos pacientes cando respiran, cando tusen, cando falan, cando esbirran. E poden chegar a permanecer suspendidas no aire durante moitas horas nunha estancia. As características deste tipo de illamento son que se require hixiene de mans antes e despois de contactar co usuario, isto é unha medida xeral e polo tanto hai que aplicala en todos os tipos de pacientes. O uso de máscara fundamental que debe colocarse antes de entrar na habitación e desbotarse despois de sair. O que se pretende é que a persoa que está prestando asistencia nun illamento aéreo non estea respirando directamente o aire que está nese ambiente, porque pode entrar en contacto moi facilmente cos axentes patóxenos. A habitación debe ser individual, con porta pechada. En algúns casos, por extrema necesidade, poderían colocarse máis dun paciente nunha mesma habitación, sempre cando compartisen a mesma enfermidade e tivesen un estado máis ou menos similar. A restricción de visitas é esencial. Cantas menos visitas e de menos tempo, mellor. E, en caso de facelas, que se extremen as medidas de precaución indicadas anteriormente. Este tipo de illamento vai ser esencial en algunhas enfermidades como, por exemplo, a tuberculose, o sarampelo, a varicela ou o COVID-19. O segundo tipo de illamento que imos comentar é o illamento por gotas. Serve para previr o contagio de enfermidades que se transmiten por gotas flu, que entra en contacto coa conxuntiva ou coa mucosa de nariz de boca do hóspede susceptible. Estas gotas Flug son unhas gotas de tamaño superior ás gotas Wells que comentaba anteriormente para o illamento aéreo e teñen a característica de que non permanecen suspendidas no aire, senón que tenden a caer e a contaminar superficies ou que poden impactar directamente nunha persoa que estea cerca do paciente. Despídense pola boca do mesmo xeito que acontecía coas gotas Wells, cando o paciente está respirando, cando está falando, esbirrando, tusindo. As características deste tipo de illamento é que igualmente temos que realizar unha hixiene de mans antes e despois de contactar co usuario, o uso de máscara cando se está en distancias curtas ou se ten que facer algún traballo moi perto do usuario, debe colocarse antes de entrar e desbotarse despois de sair. A habitación debe ser individual preferentemente. En caso de haber máis dun usuario, deberían permanecer a unha distancia superior a 1 metro, o sea, unha distancia importante. Restricción de visitas ou, en todo caso, facelas extremando as medidas de prevención antes comentadas. Exemplos de illamento por gotas sería con enfermedades como a gripe, coa rubéola ou a meninxite meningocócica. O último illamento que imos ver é o de contacto, dentro dos illamentos de tipo normal para precaución específica. Emprégase para previr o contagio de enfermidades que se transmiten por contacto directo ou indirecto e as súas características van a ser que deben extremarse as medidas de precaución estándar, hixiene de mans antes e despois de contactar co usuario, uso de guantes, neste caso fundamental, se sempre é importante, neste caso esencial, uso de bata
sempre cando se contacte co usuario ou co seu contorno inmediato. Debe retirarse antes de abandonar a habitación e lavar as mans despois de facelo. Uso de máscara cando se está a menos dun metro do usuario debe colocarse antes de entrar na habitación e desbotarse despois de sair. Normalmente non é preciso unha habitación individual. As visitas están restringidas ou, en todo caso, deben facerse extremando as medidas de prevención indicadas anteriormente. Exemplos de illamento por contacto: o cólera, o herpes zóster ou algunhas feridas infectadas. Para rematar, imos comentar un tipo de illamento que se denomina illamento inverso. É diferente aos demais porque neste caso o illamento o que pretende, en condicións normais, o illamento pretende a protección de todas as persoas que entran en contacto con unha persoa enferma, pero no illamento inverso o que pretendemos é proteger a unha persoa que está en situación de inmunodepresión, que por un problema de saúde ou por algún tipo de intervención invasiva de tipo médico ten ou sofre unha depresión do seu sistema inmunitario, da función inmunitaria. Neste caso son persoas que teñen moito risco ou maior susceptibilidade de sufrir unha infección. Por isto, vamos a realizar este tipo de técnica que é o illamento inverso. As características serían unha habitación individual para esta persoa, coa porta sempre pechada. Isto sería similar ao que acontecía no illamento de tipo aéreo. Teríamos material instrumental desinfectados ou estériles para o uso desta persoa. Xabón antiséptico tamén sería interesante. E o persoal de atención directa non debe padecer ningún proceso infeccioso, debe colocarse todos os EPIs antes de entrar na habitación. As visitas deben estar restringidas e faránse durante pouco tempo extremando as precaucións. Control exhaustivo das medidas de asepsia e antisepsia nos coidados completan estas recomendacións que se ten que levar a cabo cun paciente inmunodeprimido que está en illamento inverso. Exemplos poderían ser pacientes que sufren algún tipo de proceso oncolóxico, algún trasplante, sobre todo nas primeiras fases despois do trasplante, e alteracións inmunolóxicas que sexan relevantes. Para rematar, imos comentar un último tipo de illamento, que é un tipo de illamento especial, que é illamento domiciliario. Os illamentos que comentei anteriormente, por illamento aéreo, illamento por gotas ou por contacto ou illamento de tipo inverso, normalmente son realizados en institucións sanitarias, en hospitais. E existen algúns casos nos que hai persoas afectadas por enfermidades infectocontaxiosas que requiren illamento pero que non precisan hospitalización. Neste caso, realízase o que se denomina un illamento domiciliario. Hai que deixar a persoa illada para que o resto da súa familia, as persoas que viven con ela, non teñan risco de contaxiarse, de que se transmita unha enfermidade infectocontagiosa. As características deste tipo de illamento van a ser, primeiramente, unha habitación individual con porta pechada. Se o usuario sae da habitación, debe facelo pouco a pouco, por pouco tempo e con máscara e lavarse as mans, e se é posible o usuario debe empregar un cuarto de baño diferente ao do resto dos habitantes do domicilio. Debe extremarse a súa limpeza. É recomendable que os coidados os preste unha soa persoa. As visitas deben ser o máis restringidas posibles e hai que ter un control exhaustivo das medidas de hixiene no domicilio.